O Mosteiro de Santo Estevo serviu de escenario para a entrega dos premios da cultura galega que cada ano recoñecen a creatividade, o talento e o esforzo dos artistas da comunidade que exercen de embaixadores do que significa a Galicia calidade por todo o mundo. Durante o acto de entrega dos galardóns de 2025, o presidente da Xunta destacaba que a cultura é un dos principais símbolos identitarios dun pobo e resaltou o bo momento que está a vivir o sector en Galicia. Estes premios que son anuais e non é nada sinxelo encontrar 8 recoñecementos que todo o mundo diga, pois son merecidos, son lóxicos, hai que aplaudilos. Eu creo que vaise conseguindo cada ano, dende logo, este ano, sen ninguna dúbida. E os anteriores, eu agardo que os seguintes. Iso quere decir que temos unha potencia cultural enorme, que está nun magnífico momento, ademais. A veces falamos pouco das cifras do que é o noso sector cultural, da xente que está traballando na cultura e pode vivir dignamente da cultura e potenciarnos como pobo. E creo que é moi importante tamén. Todos eses recoñecementos que estamos conseguindo e os que nos quedan, eses premios a nivel, por suposto a nivel galego, pero tamén a nivel nacional e internacional que estamos acadando, ao final, iso é unha consecuencia de todo o traballo que se está facendo. Eu quero poñelo en valor, a potencia do noso sector cultural. E orgullosos e orgullosas que nos fai sentir, efectivamente, Galicia calidade é un resumo de moitísimas cousas. E se queremos falar de calidade, hai tantos e tantos exemplos da cultura, da lingua, de todas as artes que se fan en Galicia, que son, efectivamente, a Galicia calidade que nos fan sentir tan orgullosos que hai que premialos. O sector cultural representa o 3% do PIB galego e dá emprego a máis de 35.000 persoas. Entre os últimos fitos que acadaron creadores galegos está a candidatura aos Óscar da película Sirat, de Oliver Laxe, o Latin Grammy para a pianista Isabel do Barro ou os premios nacionais que veñen de recoñecer a autora Míriam Reyes, a compañía Pista 4 ou a bailarina Janet Novas nas categorías de poesía, circo e danza, respectivamente. Temos o ano Xacobeo xa ás portas, chamando. Queremos que sexa o gran ano de Galicia. E para selo, a cultura ten que ser un dos instrumentos fundamentais. Ese o teu Xacobeo que queremos levar aos 313 concellos galegos. A cultura en pequeno. As pequenas manifestacións culturais que se poden facer en cada sitio, cada unha a súa maneira, vai ter un apoio decidido da Xunta de Galicia. Esa cultura inclusiva, e chamamos, a palabra inclusiva é unha palabra que soa moi ben se se convirte en realidade. E inclusiva é para facelo inclusiva a todas as persoas e tamén a todos os eidos, a todos os lugares xeográficos, a todas as maneiras de entender o que somos. E, polo tanto, intentaremos que o Xacobeo sexa unha magnífica oportunidade. Na súa intervención, o presidente autonómico agradeceu o labor creativo dos 8 recoñecidos este ano cos premios da cultura galega. Salientou os 75 anos que Editorial Galaxia leva traballando para promover e difundir as obras en lingua galega, o igual que o labor do mestre Antón Corral a hora de recuperar e dar coñecer pezas de música tradicional galega, ou a Asociación Sempre Galicia, que leva décadas promovendo a cultura galega entre a diáspora do Uruguai. Ademais, Rueda tamén destacou o labor da Bienal de Arte de Pontevedra e a Mostra Internacional de Teatro Cómico e Festivo de Cangas, tamén galardoadas este ano. O presidente felicitaba a Bodegas Martín Kodaks, a produtora Baños Films e os creadores da campaña Aquí tamén se fala, que obtiveron o seu recoñecemento.